Autoridades e aficionados ao ciclismo pedalean por Lugo, como farán dentro dunha semana os 138 corredores que van participar na Volta Ciclista a España. Este ano a provincia de Lugo será protagonista da Volta a España e terá ocasión de lucir algúns dos seus máis valiosos tesouros naturais e monumentais. Xuntos poñemos en valor a beleza natural da nosa costa, das nosas praias, da Ribeira Sacra ou das reservas da biosfera de Terras do Miño e o Oscos, Terras de Burón, recoñecidas pola UNESCO. Os milleiros de persoas que acudirán á nosa provincia gracias á volta poderán desfrutar dos nosos produtos do mar, do río e da terra, únicos pola súa calidade. A Volta 2016 terá dúas etapas na nosa provincia, a quinta e a sexta. Pasará por 21 concellos, 9 da Mariña, 6 do centro e outros 6 do sur. Os de Lugo, Monforte e Viveiro serán lugar de chegada ou saída dos ciclistas. A cobertura que ten unha Volta Ciclista a España son 370 millóns potenciales de persoas que poden ver o noso patrimonio, que poden disfrutar e observar da riqueza que temos e que son 370 millóns de persoas potenciales visitantes da nosa cidade. É unha oportunidade de proyectar o noso concello, o concello de Monforte, pero sobre todo de proyectar a comarca da Ribeira Sacra, que eu creo que temos que verlo como un conxunto. Recordo especial para unha persona que foi a que fixo posible que por primeira vez a Volta Ciclista a España estivera en Viveiro. Iso ocorriu no ano 2007 e foi gracias ao impulso e a iniciativa e o tesón do alcalde que en aquel momento estaba en Viveiro, o querido compañeiro Melchor Roel. A Volta move ao redor de 3.000 persoas, incluídos os mellores ciclistas do mundo. Chris Froome, e créanme que non é fácil que o campeón del Tour de Francia venga a la Volta, lo hace por segundo año consecutivo y lo hace para ganar. Junto a él estará Nairo Quintana, su máximo rival en el Tour de Francia este año y una de las máximas figuras. Quizá nuestro corredor franquicia, Alberto Contador. Viveiro será o lugar de saída da quinta etapa, o mércores día 24 a 1:30. Os ciclistas teñen por diante 171,3 kilómetros e un porto de terceira categoría, o Marco de Álvare, ata chegar a Lugo. Verémolos pasar por toda a Mariña ata Ribadeo, por Trabada, a Ponte Nova, Río Torto, Meira, Teixeiro e chegar a Lugo, que os recibirán na Ronda da Muralla pouco antes das 5:30 da tarde. Monforte dará a saída ao pelotón o xoves día 25, pouco despois da 1:30. A sexta etapa, con 163,2 kilómetros, discorre por terras de Pobra de Brollón, Quiroga, Rivas de Sil, Bóveda, Monforte de Novo, Sober e Doade, e deixarán a provincia cruzando o Sil para pedalear pola beira ourensá da Ribeira Sacra. A Volta é unha das principais carreiras ciclistas do mundo. O paso destes esforzados deportistas pola provincia garante a proxección internacional de todos os lugares que visitará o pelotón.